Boiro e a Pobra celebraron o Entroido cos seus desfiles de disfraces. A música, as cores e a originalidade non faltaron a estas citas que contaron con gran arroupo. O martes de Entroido foi o rei en moitos municipios da comarca nos que se viviron os actos principais. Non houbo festivos locais, pero as cores e os disfraces tomaron as rúas de municipios como Boiro e a Pobra nos seus tradicionais desfiles. As vías encheronse de persoas que non se quixeron perder estas explosións de originalidade e diferentes estilos protagonizadas polas diversas asociacións que participaron nos certames. Propostas de nivel que puxeron o xurado contra as cordas á hora de elixir os gañadores deste Entroido do 2025. Unha das opcións que máis atreu as miradas na Pobra foi o Gran Prix do Entroido, que participou na categoría de carrozas, onde reinou. A formación estaba composta por integrantes locais e desenvolveu diferentes probas ao longo do percorrido do desfile, ademais de levar a tradicional vaquilla. O segundo clasificado neste apartado foi Nicradens, Los Payasos de la Tele, completando unha categoría onde programas tradicionais da Televisión Nacional tiveron a súa representación. Entroido veneciano contou coa mellor valoración do xurado na categoría de grupos, mentres que na modalidade de individual e parellas o triunfo foi para Vaya Par de Espantallos. O público tamén respondeu cunha gran afluencia ao desfile que se desenvolveu en Boiro. Os integrantes do mesmo sacaron risas e deixaron momentos para o recordo coas súas ocorrencias e postas en escena. O nivel tamén foi sobresaínte, con propostas moi variadas e de calidade, que puxeron as cousas moi complicadas ao xurado. Finalmente, na categoría de carrozas triunfou Unha viaxe no tempo. O segundo posto foi para As Galaicas en Río e o terceiro para Aquelarre Valquiria. No apartado de grupos, Cine Avenida volveu a ser a gañadora, repetindo no máis alto tras facelo en Portodosón. Canguritos Park fíxose co segundo premio e o terceiro foi para Circo a Xirarei. Tamén houbo categoría individual e parellas, onde o disfrace gañador foi o Minotauro. Os gamusinos seguironlle como a segunda opción máis votada polo xurado e o Furby Remolón levou o terceiro premio. O Entroido avanza sen descanso e ao longo destes días seguirá presente na comarca con diferentes actividades que se desenvolverán sobre todo na fin de semana. Debido á previsión de choivas, o Concello de Noia adiou o París-Dakar para o vindeiro 14 de marzo.